inda que, según parece, non é certa a información de Facenda, sino que se estima que a cifra de volver rondará perto dos 400 millóns de euros. Estes recursos que van a devolver van ir para a Facenda Española. En Alternativa Galega de Esquerra entende que, polo tanto, o Estado debería de transferir ditas cantidades ás comunidades autónomas afectadas para o seu reinvestimento en plans encamiñados á reactivación e reforzamento do sector naval. Tras recoñerse dunha durísima reconversión naval nos principios dos anos 80 e da privatización de Barreras a finais dos 90, hai apenas 4 anos, o naval de Vigo daba emprego a 12.000 persoas. Hoxe en día, dá emprego a menos de 3.000 persoas, incluídas as que traballan no sector auxiliar. O sector crea, ademais, unha auténtica economía ao seu redor, con sectores que dependen directamente del, como os sectores de transportes especiales, enxeñeiros, fábricas de equipamento e incluso as empresas de servizos. Gran parte da actividade económica da Ría de Vigo depende do futuro do sector naval. A incerteza sobre a resolución da Comisión Europea levou anos castigando os investimentos no sector naval galego e, fundamentalmente, da Ría de Vigo, debido á falta de seguridade xurídica. O novo sistema de bonificación fiscal en vigor desde 1 de xaneiro resulta manifestamente ineficaz, xa que non se conseguiu ningún contrato baixo esta modalidade fiscal. Estaleiros, Pescanova, Caixanova, Pórtico, son os grandes pitos da decadencia económica de Vigo. Os seus efectos en cadea sobre outros sectores se ilustran na cidade de Vigo coa propagación de locais comerciais e naves industriais baleiras en todo Vigo e na súa área de influencia. O sector naval da comarca de Vigo pasou de 13.500 empregos directos aos 2.700 actuais, unha perda de 10.800 postos de traballo, un 80% de desemprego máis dende o ano 2008 ata hoxe, un 80% de despedimentos no sector naval. Os postos de traballo indirectos, polo tanto, tamén quedaron polo camiño. O ten bloqueada a construción de buques civis tamén en Ferrol. Este impasse impediu a sinatura de 40 novos contratos. A industria auxiliar está prácticamente desaparecida. En o ano 2013 se está perdido para todo o sector naval. O que esperamos é que se tomen por parte do goberno as iniciativas oportunas para que o ano 2014 non se abarro da desaparición definitiva do sector naval, tanto en Vigo como en Ferrol. Barreras está sin carga de traballo. Os floteis e Pemex, unha mentira, non chegan nunca. A flota menor non chega nunca. A intervención de Pemex no acelerado de Barreras non chega nunca. O único que hubo foron mentiras e unha utilización cruel dos traballadores, desesperados ante unha situación de desemprego, perdida xa prestación de desemprego, e o Partido Popular se reíu nas súas caras, reíuse deles prometéndolles un traballo que non tiña. Deberían estar vostedes avergoñentados. É un auténtico escándalo. Vulcano, nun impasse de espera para topar un armador para o buque que truxo de Casteleiros de Sevilla, mentras os seus traballadores se enfrentan ao sexto ERE. Sexto ERE, que se prolongará ata dentro de 4 meses aproximadamente. Metal Ships entregará un buque a mediados de 2014 e aí se acaba o traballo de Metal Ships. Os seus traballadores, parte da plantilla, se están baixo un expediente de regulación de emprego. Esta é a situación do naval na Ría de Vigo. O presidente da Trunaga, o clúster do naval, alertou de que o escenario da industria auxiliar era de función e que os asteleiros van polo mesmo camiño, sin un curto plazo non se pon unha solución para garantir novas contratacións. Así pois, parece lógico que as axudas retornen ao sector, xa que foi este e os seus territorios afectados os que soportaron as consecuencias da indefinición de Europa, as consecuencias da falta de comunicación do Estado español a Europa
e as consecuencias da propia incompetencia do Estado e da Xunta de Galicia para defender os seus intereses. Non tería ninguna explicación que unha vez devoltas estas cantidades sirvan para investir noutros sectores ou noutros territorios que non se viran afectados por la decadencia do sector naval. O sector naval galego pode resistir a crise. O sector naval galego é un sector punteiro. O sector naval galego é un sector con traballadores altamente cualificados. É un sector que está enviando man de obra cualificada a asteleiros de toda Europa, mentres que en este país, en Galiza e no Estado, se lle pechan todas as portas e non se está apostando por unha empresa que era un icono no país e que era punteira dentro de toda a Unión Europea. É un sector xerador de grandes cotas de emprego, tanto directo como indirecto. É un sector fundamental para toda a comarca de Vigo, para toda a ría de Vigo. É un sector especializado. É un sector que ten unha grande capacidade endóxena para ser polivalente, xa que pode construir diferentes tipologías de buques, como remolcadores, plataformas, offshore e miqueiros, e hasta flotéis se os enviaran a construir aquí. Por todo isto, a Alternativa Galega de Esquerda presenta a seguinte proposición de lei. O Parlamento de Galicia insta a Xunta a que reclame do Estado que as bonificacións fiscais integradas ao Estado en virtude da aplicación da decisión da Comisión Europea do pasado 17 de xullo sexan transferidas ás comunidades autónomas en proporción á súa cota participativa territorial na orixe en causa de ditas bonificacións con destino a medidas de apoio e fomento da competitividade e promoción do sector naval. Esperamos que o Partido Popular teña a coherencia por unha vez de reclamar para Galiza o que Galiza perdeu, que reclame para Galiza un diñeiro que ven do sacrificio do sector naval, que ven do sacrificio dos traballadores e das traballadoras do naval e que ven do sacrificio e do desemprego dun territorio como é a ría de Vigo e todas as súas comarcas. Nada máis, moitas gracias. Gracias.